Continuamos a falar da cidade do moble, pero agora facémolo cos detractores deste proxecto, a Asociación pola Defensa do Val do Liñares, que non tolerarán máis que non se teña en conta a súa opinión e comenzará unha campaña informativa en contra da cidade do moble de Lagartóns. Tras a reunión mantida entre os empresarios de Lagartóns, entre outros, e o Conselleiro de Medio Ambiente, Infraestructuras e Territorio da Xunta de Galicia, así como outras reunións que se están levando a cabo estes días referentes á cidade do moble, a Asociación pola Defensa do Val do Liñares quere poñer en coñecemento da opinión pública os seguintes feitos. A asociación non pode continuar tolerando que se siga excluindo dos debates a súa postura e que o Conselleiro non se dignase en recibirnos. A sociedade saberá se as promesas de diálogo do novo Executivo non eran máis que palabras que se levou o vento. Val do Liñares lamentaría que a Consellería que lidera Agustín Hernández non mirara polo patrimonio ambiental de Galicia e que o nome de Medio Ambiente se utilice para encubrir unha política claramente desfavorable aos intereses que han de rexer o desenvolvemento sostible. Val do Liñares non descarta iniciar accións xudiciais contra os responsables da Consellería en caso de que se inicie algún trámite para volver a situar a cidade do moble en Lagartóns. Tras a solicitude de diálogo que se fixo no mes de abril ao Conselleiro de Medio Ambiente, aínda estamos esperando noticias para que nos reciba. Val do Liñares lamenta que o único camiño que queda aberto para a defensa dos intereses xerais da estrada sexa ir polas malas. Val do Liñares iniciará unha campaña informativa que incluirá a toda Galicia, coa que dará a coñecer a chapuza que se pretende facer en Lagartóns. Galicia ten que estar enterada de que os seus mandatarios pretenden instalar chan industrial en riba dun humedal. A Asociación pola Defensa do Val do Liñares quere recordar que despois, cando aparecen os accidentes, é cando todos nos lamentamos. Recordemos o que pasou cando se incendiou unha nave no Umia, ou o que pasou co río Lagares en Vigo, ou o que pasou co polígono de Lucena en Córdoba.